Antes contábamos que hai un sitio que destes sitios que para mí que teñen unha maxia especial, algo queda impregnado nos lugares, ou eso penso. Estou na Fírbeda, verdad? Antes dixera que un erro meu, isto pertenece á parroquia de Covelo, na Lama. Esta eira, ademais de facer as labores co gran, co cereal aquí que se desgranaba, tamén facía as funcións de, vou abrirlle a porta aquí, a cámara, tiña unha bancada todo alrededor, este tamén era o centro, por decirlo de alguma maneira, social deste lugar, e aquí tamén se facía o baile, a festa, e bueno, tiña o lavadero, tiña fonte. Isto foi unha donación dun veciño de aquí, en Moreira, foi un home que fixo fortuna, creo que en Portugal, e fixo varias obras importantes aquí no Pelete, na Fírbeda, ele era daqui, dunha casa que hai aquí enfrente. Fijarse un elemento que esta estructura de ferro que temos aquí era onde se ponía, parece ser que había un farol enorme, un farol de aceite ou de petróleo, e iluminaba toda esta zona. Pero vinde que vos vou contar unha curiosidade, porque xa vos dixera, co meu son os petos de ánimas, e aquí hai un peto de ánimas singular. Vou apartar de aquí, ten flores, mirar, que aquí está San Antonio co neno, as almiñas do purgatorio ardendo, porque aquí hai lume, sabes, hai lume. Entonces hai uns anxos rescatando algunhas delas, pero fijarse que normalmente sempre se miran as ánimas de frente, pero nesta hai unha singularidade, hai unha ánima que está de costas, dalle a espalda a todas, danos a espalda, fijarse, todas as ánimas ven para cá, pero esta ve ao revés. Entonces, esta é unha marca que deixou, por decirlo de alguma maneira, ou unha firma que deixou o canteiro que fixo este retablo. Este home vivía aí. Se nós vemos en línea recta, nos poñemos na posición desta almiña, vamos ver a Ventoselo e vamos ver, curiosamente, a casa prácticamente, ou está orientado prácticamente a casa donde vivía este canteiro. Non firmaban as obras, pero moitos deles deixaban unha marca, e xa vos contarei cosas curiosas. Mirar que precioso, estuvo policromado, estáse perdendo o color, pero, bueno, aí está. A mí gustame deixar as cousas como estaban, senón mellor. Así que, e de vez en cando, pois, creas ou non creas, por si acaso, rezar ou pedir polas almiñas non está de mal. Ata logo.